Xoana de la Vega, en a de 1846, contento de estar nesta Coruña, a Coruña das anarquistas mulleres libres e da agrupación republicana de mulleres, pero tamén a Coruña da máis importante irmandade da fala, de igual número de homes e mulleres. Estar na Coruña dos magníficos Radio Océano, coa miña terra. Terra cha cha cha. Sí, a Coruña que agroma dunha liña do Rivas e de moitos outros, e do esforzo da xente ou dun verso da Yolanda, o noso verde terrachaireo co voso azul, o meu verde co teu azul, e que sae tamén dun golpe de mar, dun caldo de lugrís, ou se non breve, ou abreviar, prometo ser breve a parte intrascendente. Sí. En todo caso, divertido e tampouco fiable como unha escopeta de feira. O poema titúlase O berce de area e fala sobre a Alepo Sirio. Se a distancia silenciosa con que mastigamos a dor non era un inferno máis a hora das noticias, se a fame e o horror non atravesaron nunca a pé as vastas chairas da dignidade na inmensidade da sombra. Se foi un espellismo o home aquel co seu fillo loco na chuvia, pola encrucillada da vergoña onde choraban as estrelas, se non era a lúcida verdade, as fantasmas en forma de muller facendo cola nas ruínas dun mercado, selados os seus beizos mudos, co escuro carmín da fronteira. Se o abaneo do bambán no xardín non agochaba o ruido de cadeas que fala do pasar dos condenados, se o fume interminable das chemineas polo deserto de tellados da tarde non anunciaba os trens que partían cara a Ningures atrás da montaña, se a esperanza non corricou nunca nos pés dunha nena onde a pedra omella camiño do zoco. Se das nodas de ama xa máis manou auga cristalina que bañaba o desexo ao sol dos corpos no Éufrates, ou se das pedras do teatro de Bosra nunca saíron, nunca escintilaron as palabras de Homero nacendo a traxedia de Ulises, chega a mentira ao canto oitavo e que os deuses tecen desgrazas para que as xeracións futuras teñan tristezas que cantar. Se non era certa a palabra, se das paredes de Damasco nunca colgaron versos escritos en area pola man de Simbad antes de volver ás illas. Se a máquina era inocente e puro o dedo que prema a tecla como invisible recitado da hipnose, no seu viviremos sempre que o mundo non ten valor. Se a nosa indiferencia non foi quen fixo tremelicar os seus corpos agoniando entre as lanzas da cegueira, se a nosa derrota máis plena non foi a que alimentou a fame e a miseria dos nosos irmáns, das nosas irmás e das crianzas, se non foi certo nada e nada foi certo nunca, quen era entón o meniño que adormeceu para sempre no seu berce de area, soiño ao pé do mar?